barababum, Osmar. Osmar, barababum, Osmar. Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar. Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. O meu reino por un xeado. ¡Ah! Vai, Osmar! Parecía imposible, pero temos a despensa máis baleira co teu cerebro. Entendes? Baleira como o teu cerebro. Sí, entendo. O peor é que tamén non entenden as tripas. ¡Ah! Repolo! Oh! Necesitamos comida, compañeiro. Un pan baleiro acaba toleando. Non tes fame? Non temos un can. Así non podemos comprar comida. Para, teño unha idea. A ver, en que consiste? É xenial. Facemos a compra á xente e levamos ata a casa. Sí, boa idea. É brillante. Ti irás por todas as casas. Ti recollerás os pedidos. Ti irás á tenda. Ti comprarás todos os artigos e, por último, ti deixarálos na porta. Así seremos ricos. Ti tamén? Sí, repartiremos os beneficios a medias, o 50%. O 50%? Ocorreuseme a min a idea, son xeneroso. Stevie compra e entrega a domicilio. Ves, acabas de ocorrerse o nome tamén. Stevie compra e entrega a domicilio. É que lle pasa ao meu nome? Osmar non chama igual que a Stevie. Incluirémolo debaixo do meu en letras pequenas, co teu número de teléfono. Xa, pero eu pensaba... Se hai algún problema coa entrega, chamarán a ti e abafarán a ti. Para que imos sufrir os dous? Bule, neno, non perdas máis tempo. Un momento, e logo ti non ves comigo? Vale, terei que supervisar, pero solamente hoxe, Estou eslombado de traballar. Por que non empurras un pouco? Que necesito descansar. Veña, que dis? Stevie debiche ser un neno moi consentido. Consentido? Eu? A súa majestade tamén quere que lle dea de comer. Transportado nun carriño e alimentado a culleradas. A boa, como te extraño. Quen é o pequerrechiño máis bonito e brandiño que ten a avoa neste mundo? Son eu. Queres máis fariña? Sí, a boa. E cando cheguemos á casa tamén queres que che faga un chocolate quente? Sí. Que panciño tan riquiño. Queres que despois a avoa che limpo o cuarto? A infancia perdida. Bos días, ofrecémoslle un novo servizo, señora. Facémoslle a compra e traémoslle á casa. Stevie, encolliches e tamén che afeou a cara. Son eu, Osmar, o socio de Stevie. Podolle axudar, señora Brioche? Ai, estabas aí, mangallón. Que boa idea. Quero facer un pedido. Alégrame serlle útil, señora. Fale co meu empregado... digo, co meu socio. Toma a lista. Vale. Como que vale? Non digas vale, di, é un placer comprar para vostede, señora Brioche. Es encantador. Sempre hai que engaiolar as señoras. Señor Max, boas tardes. Montamos un servizo que fai a compra e a reparte. Estupendo. Un momento. Espera que vou pola lista. Viva! Esta é a lista actualizada coas multas que che puxen, Osmón. Chámome Osmar. Como sexa, non me pise lo felpudo. Hola, Josie. Ofrecémonos para che facer a compra e traerche a casa. Coñézote de algo? Sí, son... Xa sei, ti és... O tipo que vin no supermercado. Non, O que limpa cando rompe algo. non. Xa sei, é lo que lava os contedores. Non traballo no supermercado. A nosa empresa só fai e reparte a compra. Ai, entón debes traballar para Stevie. Non, traballo con Stevie. Somos socios, sabes? O teu pedido, por favor. Nada, grazas. Aquí perdemos o tempo, Stevie. Vaya que cabeza. Ou ben de esquecerme. É lo único que me pode facer feliz. Podo? Eu?
Velaquí está o que quero, pero ten que estar aquí ás 6 en punto. Agradecereicho toda a vida. Deica logo. Stevie, tiveches unha idea magnífica. Bule, temos que chegar ao mercado. Stevie, apura. Teño que estar de volta ás 6 co xeado de Josi. Ai, che lo dixo que mo vai agradecer toda a vida. Iso é como amor eterno. Un recordo, vou ter un recordo. Pequerechiño meu, queres máis burbullas no baño? Queres ter máis burbulliñas? Non, pero quero máis patillos, aboa. Ai, para ti o que queiras. Vou encher a bañeira de patiños, Estiviño querido. Hai demasiadas cousas, non nos dará tempo. A couga, repartimos a lista e cada un compra a metade. Boa idea. Esa é a metade. Nunca se me deron ben as fraccións. Ben que sabías repartir a metade os beneficios. Xeados con xepán. Framboesa, framboesa... Aviso, esgotaron os xeados de frambuesa. Ai, non... Stevie, dasme que botar unha man. Teño que levarlle o xeado a Josi antes das 6 como prometín. Quero facela feliz. Non sexas mexericas e colle outro sabor. Non podo. O de frambuesa é o seu preferido e se yo levo, agradeceramos sempre. Non o agradecerá tanto se lle levo un de vainilla. Pero hai unha xeadería Parlor preto da Praza das Madalenas. Que sabor dicías que lle gustaba? Frambuesa. Framboesa, o que máis me prestaba de neno. Un recordo. Apura, Stevie. Non lle metas presa. Está acabando o xeado de frambuesa. Pero que dis? É alérxico á frambuesa. Non o protexas tanto. Ah, que feo. Déixate de recordos e axúdame. Non, o derradeiro é para min. Para, estás te comportando como un neno malcriado. Xo sei, é ti máis, o xeado é meu. Non lle podo faltar a Josi. É a entrega máis importante que ten que facer a nosa empresa. Diso nada, xa non quero xogar máis contigo. É o meu sabor de xeado preferido e mamá nunca me deixa tomalo. Esteviño querido, fai o favor, dalle ese bonito xeado de frambuesa ao teu amigo Osmar. Se un neno boíña, dalle o xeado. Estamos. Se repartimos ese pedido, o tío Osmar comprarache unha morea de xeado de frambuesa só para ti. Non! Anda, Esteviño querido, meu pequerreichiño, dallo ao tío Osmar. O tío Osmar necesita para unha moza guapa. Solta o galopín! Non é meu, vino eu primeiro. Solta o Stevie, deixa de facer monadas. Moi ben, Stevie, estás castigado. Bos días, señor. Quero un paquete de xeado de chocolate, por favor. Ten sorte, hoxe é a promoción de 2 por 1. Compra un e leva 2. Vaya, xeado de frambuesa. Estupendo. Ola, señor Benny, que alegría. Ese xeado de frambuesa é meu e agora se me desculpa. Diso nada, este paquete é meu. E o xeado de sabor frambuesa é o que máis me gusta. Compra un, Osmar. Señor Benny, este é o último, é un caso de vida ou morte. Negativo. Cambiaríamos por un paquete de xeado de coco. Non. Un de coco e outro de amorodo. Non. Vale, coco, amorodo, limón, frambuesa... Non, frambuesa non, chocolate con leite, cereixa e arandos. É teu por $100. Grazas, señor Benny, outra cousa. Pódeme prestar $100? De acordo. Presto os cartos hoxe e a semana que ven devolvesme 700. Que che parece? Vale. Primeiro vou onde a señora Brioche e despois xa lle levo o xeado a Josi. A boa. Ei, non soñes experto que xa non és un neno. És un pan grande e maduro. Esperta. Ai, sí, tes razón, pero tiven unha infancia ateigada de momentos de alegría inesquecibles. Alégrome, Stevie. Ai, como me gusta. Sorber ou non sorber, velaí a cuestión. Un bocadiño non se nota. É locativo que traballa para Stevie. Que rápido fuches. Grazas, señora. Se me desculpa. Non poderías colocar máis cousas na cociña, non che podo moito a miña idade. Unha colleradiña máis. E outra máis. Esta é a derradeira. Moi ben, Stevie. Dúchome rápido e Josi terá o seu pedido antes das 6. Ei! Onde está o xeado de frambuesa de Josi?
Ah, metino no conxelador para que non se derretese. Vouche por el. Hola, guapa. Podo che ofrecer un xeado de frambuesa? Perdoa, quen viña sendo? É lo da tenda de mascotas, verdade? Non, son Osmar, o teu herói. Aquí telo xeado de frambuesa. Vaia, que cabeza! É lo de antes, aquel tan guapo, e non tardaches nada. Para ti, Josi. Como recompensa, podes entrar e compartilo comigo, se queres. Ben, se insistes. Grazas, grazas. As mulleres primeiro. Bo proveito. Por nós. Osmar, estás ben? Véxote verde, quero dicir que che pasou. No paquete non había xeado ningún, só había repolo. O que? Como pode ser? Hoxe nin as mellores marcas son de confianza. Condenadas marcas. E agora que imos levar á boca, xa o teño, o repolo da neveira. Non é preciso. Non nos pagou a señora Brioche. Sí, pagou, pero despois tiven que darllo todo correndo ao señor Benny. Non te preocupes, mañá ganaremos máis, non? Anda, vai anotando o que imos comprar na tenda. Menos mal que deixaches de pensar como se foses un neno. Claro, só era unha broma. Veña, ponte a escribir. Xeado de frambuesa con xepán, caramelos brandos de osiños, 50 patiños de goma e un triciclo con cintas de cores.